tiña gana de sentar un anaco. Todo o día, frega que trefegra contra a pedra. O peor é que de xeonllos nunca das visto a roupa lavada. E retorce, veño a retorcer a roupa. Sempre que miña nai manda ao río me di: Carme, retorce ben a roupa, téndela ben tenida no prado e deixala a clareo, que así seca antes. Levamos o traballo case feito. Lavamos, retorcemos, tendemos e recollemos. E a roupa vai case seca, mais non se pode pedir. A min o que menos me gusta é poñerme de xoños na pedra. Manca de moito demo. Pois, ao secar as sabas e as pezas de estopa, doen as mans e os pulsos. E o peor é que todo o traballo de lavar a roupa para as mulleres. E os homes? Os homes non fan nada. O traballo dos homes é o traballo duro. Sí, E ti onde estáis? Andas uns días bardos son? Non o vin ver de vos, por se necesitabades que vos guíe. Carmo, o traballo dos homes é cho duro e pesado. Bueno, ti un home igual é moito dicir. Mais ben é un niño, é dos miúdos. Escoita, máis vale home pequeno e agudo ca grande e burro. Ti non te despistes, non vai ser que vayamos mallar a túa casa e ali, no medio dun feixe de palla no palleiro que tes... Ei, vai, inda a ver se tan sequera podes co feixe de palla. E mira de poñer ben os pés na escada, co palleiro que deche moi alto. Xa lareta pa outra ocasión. Bueno. Eu simplemente viñen aquí para enseñarvos arte de mocear. O sea, que ti ahora non estás a mocear con nós, non? Non. Iso vai ser de unha a unha, non cas 5 a vez. Bueno, eso máis ben teríamos que instruir a nosa tía. Eu creo que vos pensades que mocear é simplemente unha maneira de pasar o tempo na casa, pero é que na casa haiche moito de quen vexe e olla. E por iso, o vosso primeiro moceo, ao ser tan novas, ha de ser na romaría, na festa, no baile, e cun rapaz vos acompaña a casa. Na romaría, sí. Os homes non aguantades todo o inverno sen virmos petar á porta. Bo, non digas tonterías. Bueno, imos poñer un caso práctico, ven aquí, Lola. Na arte do moceo é moi importante coñecer un pouco a quen queres coñecer, precisamente. Imaginadevos que eu non coñezo de nada a Lola, imaginadevos que eu coñezo algo a Lola e que xa fai un tempo que me chama polo ollo. Entón, investigo un pouco sobre a súa vida, tampouco me fai falta moita información. Entón, un día, nunha romaría, acércome e pregúntolle: Ei, mira, é que me soas, non sei onde és, pero a min soalme moito. Do Carballal. Ah, do Carballal. Mira, tes que te acompañe a casa, porque senón o fago de boa gana. Non teño. Ai, non tes. E como te chamas? Hermenecinda. Algo do que me acaba de contar é mentira, polo tanto algo pasa aí, porque la chamase Lola é daqui de Coence. Debe ter mozo, debe, que a primeira vez non é que se lle nota. Cando un mozo chega a vosa casa, outro punto moi importante é que cando abra a porta, primeiro o can ten que estar preso. Non vai ser que abra o mozo a porta e o salude cun mordisco. Digo por experiencia, non o recomendo. E tamén a porta ha de estar aberta. A porta pa un mozo sempre ten que estar aberta. Tía conveniencia tela, pero falta xa práctica. Bo, teño práctica de sobra que xa me enfrentei a todos os problemas que se poden surxir. Mira, outro problema coñecido é o do pai. Imaginadevos que me acerco a casa da moza, fai ali de pai, Maruxa. Veña. E peto na porta, non? Boa noite. Boa noite, mira, está a moza na casa. Caldelas. Outro problema. Dis a que che acorda, se tes sorte, a que máis te gustaba, e se non, probas un nome que sea así común. María sai moitas, Lolas, iso é nomes que suelen aparecer. Se tes sorte e che sai unha máis guapa do que esperabas, pensas, atinei, e parrafías con ela. Tía, a miña casa podes vir que para ti ter o can preso. Eso sí, os rapaces que veñen mocear con miña irmá Consuelo teñense que quedar a rezar o rosario. É condición para decir se está Consuelo na casa. E además, eles teñen que rezar a ladainha. E se non a saben, excusa volver, E mocean detrás da cociña, cas mans enriba da mesa, así que xa sabes. Non creo que queiran volver, non. E na túa casa, Maruxa, a tua irmá Esther, como mocea? Pois mira, meu pai saca para fora un banco, uns tallos e ali, ao lado da porta da casa. Bueno, se chove pon os bancos onde a cortan das vacas. Pero escoita, meu pai está atento e cada pouco di: Esther, pasa para dentro, me cago na caravilla. Tamén pode pasar que veñan dous mozos nun día, ou máis, e cada un teña que esperar a súa quenda para falar co mozo. Nese caso, vos tedes que abusar de poder e ser ben listas. Pasades máis tempo co que máis vos guste, como podería ser
o meu caso. Cal é o mellor lugar da casa para mocear? Ti que és mozo entendido? Pois mira, eu diríache Cotondalo ou Pallar, un sitio onde os mozos se poden poñer cariñosos e ser estorbados. Ya cantos mozos debe atender unha moza ao día? Con que atendas un e atendas ben como para que queira volver, eu creo que xa che é suficiente. Boa tarde, xente entendida. Que? Moito falar de moceo, non vexo ningún mozo de proveito á vista. Cala, ó. A ver se me ensinades tamén a min, que ando por estrear. Ti de mozos non podes falar, Concha. Que ainda non escoitaches palabras garimosas. Bueno, palabras enfeitizadoras non escoitaría. Pero os mozos na igrexa ou no campo da festa ven que me botan olladas. Ainda que despois fagan que miran por santo. A ti moitos rosarios che quedan por rezar antes de pensar en mocearme. Bueno, rosario xa rezarei cando me cadre. E mentre xa se escoitarei no adro da igrexa ou no campo da festa. E así ve unha de quen é, de quen vale a pena e de quen só fala por non estar calado. Vaya, señoras e señores, pero se temos aquí a entendida da aldea. Bueno, sí, e ti un mestres en escola. Que moito falar de como petar a porta. E se a porta xa está aberta, que facemos? Esperamos ou entramos e agardamos pola misa maior? Xoan, ten máis chispa que ti. Queda calada, ó. Si, chispa teño, iso sí, a lume lento. Que quen arde moito primeiro, despois queda sen leña. A ver quen de vós sabe manter a cociña acendida sen afumalo todo. Así que ti co pequena queixa pensas en mozos. Bueno, pero mocear non é cousa de idade, senón de xeito. Non era así, mestre Xoán? Pois mira, si, Concha, tes toda a razón do mundo, pero hai un pequeno problema. A ver, dime. Que ti non estás en prácticas. Bueno. E non tes o carné. Ah, xa. Pois con mozos como eses hai de sair na fora de diante. Iso sí, quen queira mocear comigo, que veña con 2 dedos de fronte, sen prisas, e con algo máis que palabras agarimosas. No, claro, así mocea calquera. Hola, podo mocear con vos? E non estamos a mocear, estamos a falar nada máis. Bueno, a ver, Xoán el quere mocear con nós porque para el mocear con nós é como unha forma de pasar o tempo. Quen che vera, Maruxiña? Sí. É que, Rosiña, xa andaches as casas todas, deronche de comer. Andei, comín o que me deron, nada xusto tamén. Ali tiveches que pasar moito tempo, non si? Moito tempo, sí, moito tempo. Que se non che daban de comer, que comía? Zugaba por aí calquera cousa. Pero escoita, Rosiña, querendo máis caladiño enfermosotes. Si, chora pouco. Xoán, ti tes moitas mozas. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Escoita, Rosiña, estas non son mozas miñas. Bueno, é menos máis, Xoán, que ti non as dabas cuidado nin que a semana tivera 20 días. Que fan falta palabras, pernas e cartos, home, a quen imos engañar? Que sen cartos o amor duro que un caramelo na porta da escola. No, claro. De quen sodes mozas? De ninguén que se saiba, porque non todas falan claro. Eu mozos teños todos, Pepa, e ningún tamén. Pero hai que se vir apercibindo. Que senón collente unha despistada e métente no medio dun feixe de palla e ao palleiro. Xoán, eu son a túa moza e xa temos un pequeniño. Escoita, Rosiña, que eu xa teño moza. É que, a mí non me importa, unha moza máis. Cantas mozas tes? Pero que mozas vai ter este? Que mozas vai ter este? Que non ten ningunha. Pois xa está, eu son a túa moza. Cala, que non lle escoitas esa lercha, que é tonta. Que sí que teño moza, Rosiña. Pero, que neno tan lindo tes, Rosiña? Un anxo da gloria, mesamente. Parece o neno de San Antón, da igrexa parroquial. Das món de miño, Rosiña. No. Bueno, creo que por hoxe xa chegaron as leccións de moceo. Non, si, vai ser mellor que vayamos indo, porque... Bueno, como vos dixen, mocear ten a súa arte. Tens que saber algo da moza cando vas falar con ela para non cagala ou que o mozo che pega unha paliza. Bueno, Xoán, bueno. Que mocear non é só falar, nin tan sequera bailar, mira. Mocear é escoitar o silencio da noite. O corazón é saber ler entre as estelas. É saber que o mellor moceo a veces é estar calado. É escoitar o que as palabras non dan dito. Eso sacáchelo dun poemario, non é teu. Ai, Non xa, mintas. quen che dera. Olvídate, ó. Bueno, xentiña, así é como realmente se consigue unha moza, con xeito e con sentimento. Ou perdes un día. Eu vou ir buscar unha troita aquí. A pena é que vou moi só, pero bueno.
Carmen, se queres, podesme acompañar. Bueno, non sei se está a túa nai por aí, espero que non. Pero podesme acompañar. Bueno, se non quere ela, pode ir eu. Ai, bueno. Ale, veña. Chao. Chao.